Imos coa información deportiva. Empate a 2 no derbi comarcal entre Cidade de Ribeira e Pueblo, logo dun encontro marcado pola intensidade. O Dumbría caeu na súa visita ao Dubra, rival directo pola permanencia. A preferente deixou esta fin de semana un dos encontros máis agardados polos amantes do fútbol. Arrancaba a segunda volta da competición e fixo co derbi comarcal entre o Cidade de Ribeira e o Puebla, choque que non deixou indiferente a ninguén e despois do vivido sobre o verde ao nexo da Feiteira rematou con reparto de puntos. O campo de Feiteira estaba cheo para a cita e os xogadores non decepcionaron. O inicio estivo equilibrado, pero foi o Puebla o que golpeou primeiro grazas ao balón parado. Corría o minuto 8 cando Juan García lanzou o córner e Jonathan Cendón cabeceou ao fondo da portería local para adiantar os seus no marcador. Os ribeirenses reaccionaron na procura do empate, aínda que se fixo agardar ata o 39, cando Viturro bateu a Juan Pérez para colocar o empate. E cando parecía que 1-1 mandaría no electrónico ao descanso, os branquiazuis puxéronse por diante grazas a un penalti transformado por Iago Rivas no 43. Falta realizada polo arqueiro pobrense ao sair mala por un balón aéreo e derrubar a Viturro na área. Con este tanto, os ribeirenses confirmaban a remontada e chegaban ao descanso co 2-1. Os de Chofri regresaron do vestiario coa mirada posta na portería rival. Houbo ocasións para os dous equipos, pero o gol fíxose esperar ata o minuto 70. Adrián Lijón non estivo acertado á hora de despexar o esférico e José Berto aproveitouno para facer o 2-2. O triunfo puido quedarse en Ribeira, pero a Madeira evitou que Moja puxera o 3-2. 2-2 final, reparto de puntos que deixa os dous equipos con sabor agridoce. O Puebla queda no 7º lugar, mentres que o Cidade de Ribeira é 11º e ten 4 puntos de marxe co descenso. Zona perigosa da táboa a que cada vez achega máis o Dumbría. A segunda volta comezou da peor forma posible para o conxunto da Costa da Morte, que caeu na súa visita ao Dubra, rival directo pola permanencia. Os xogadores de Pablo Conde anularon os locais durante case todo o primeiro tempo. Xeraron ocasións, pero non puideron bater a portería do Dubra. Xusto antes do descanso, no 43, o Juan Baleato celebrou o primeiro tanto do encontro que poñía por diante os anfitrións. Os do Val non soltaron o pé do acelerador e no 66 ampliaron a súa vantaxe ante un errático Dumbría. Segunda derrota seguida do conxunto da Costa da Morte, que é 13º e conta só con 2 puntos de marxe co descenso.